A empresa Arcasa tiña a concesión do servizo de cafetería e catering do Hospital do Salnés. A compañía entrou en concurso de acreedores no mes de agosto, dende aquela foi, aínda que con retraso, pagando as nóminas dos traballadores, pero a 19 de marzo ten pendente aínda facerlle fronte ás nóminas de febreiro. No caso de algunhas traballadoras, están agardando aínda polo salario de 2 meses. A empresa non sabe, non contesta nada. Ahora están en proceso de liquidación xa, hai un administrador concursal, pero a empresa xa non se pronuncia absolutamente nada. A información que está a recibir a vintena de traballadores afectados chega a través do Sergas, que polo de agora limítase a indicar que ten a fianza da empresa retida. Os Sergas que teñen retida esa fianza para que nos paguen a nós, que les a reclamen para que se pague aos traballadores, pero queda aí. Os traballadores din que se nas próximas semanas non lles pagan o que lles deben, irán á xustiza. Vamos seguir facendo concentracións, poñendo as denuncias pertinentes tanto aos Sergas como ás empresas. A Arcasa estivo á fronte deste servizo durante 2 anos, máis unha prórroga de 2 anos máis que non chegaron a cumprir. Agora a concesión foi asumida por outra empresa que permite aos traballadores respirar máis aliviados. Ca nova concesionaria non temos ningún problema por o de agora, xa de feito pagou uns 10 días que foi desde que entraron eles sin problema ningún. En ese aspecto non temos nada que reclamar ya a nova concesionaria, pero claro, a deudanos uns meses que van a ser moi largos. E din non entender como é posible que non se bote man desa fianza que, segundo lembran, supostamente serve precisamente para facerlle fronte a este tipo de casos, máis aínda ante unha empresa que cae un concurso de acreedores hai xa medio ano.